posible solución a isto, dentro do meu punto de vista tamén, pasaría casi sempre por unha boa organización académica e concretamente pola posta en marcha do que serían os planes titoriais, que é algo que en algúns centros está empezando a funcionar, pero que non está ainda generalizado en toda a universidade. Quere decir, pois que nos centros podería haber un titor, que pode ser titor académico, por suposto, pero tamén un titor docente. Quero decir que, de alguna maneira, as alumnas e os alumnos poderan ser seguidas dun xeito máis personalizado, de tal forma que a súa propia trayectoria académica poda ser asesorada. Quero decir, unha alumna, máis na situación actual na que a configuración do currículum sabedes que está en mans dos propios alumnos, que son os que nos deciden un certo grado de optatividade, selección esta materia e non esta outra, por exemplo, e o fan sin unha asesoría profesionalizada, non? Sino que o fan ao propio criterio. Isto leva pois a que a selección se faga pois atendendo a aspectos moi diferentes, pero que en moitas ocasións non son os máis desexables e que poderían favorecer tamén pois unha maior sobrecarga, dificultades na progresión do que é a adquisición dos coñecementos na titulación, etc. E que, polo tanto, favorecería tamén situacións de risco. O feito de que as alumnas ou os alumnos fosen seguidos a través dunhas certas reunións periódicas por un profesor e unha profesora titora, pois podería favorecer a detección temprana de situacións de risco. Eu, co contacto directo cun alumno podo empezar a percatarme de que esa alumna ou ese alumno pois está atravesando unha situación de crise, está sufrindo unha situación de estrés, pode mesmo servir un pouco de confesionario persoal, é dicir, nos despachos dos profesores son zonas nas que se reciben informacións moi diversas, non? Nas que unha alumna ou un alumno te chega ao mellor a decir, pois non me podo examinar porque o meu pai, por exemplo, está se separando da miña nai nestes momentos e son incapaz de concentrarme. Este tipo de cuestións só son detectadas no contacto directo. Na titoría, eso podría ser detectado. Na aula non se detecta. É dicir, os meus alumnos pasan pola aula sin que eu teña un coñecemento nin medianamente somero de cales son os seus problemas individuais e particulares, non? Entón, as titorías poderían ser unha medida. Ata aí é ata onde vería eu como posibilidades de intervención.